Eso, que bonito. Pois mira, o código calixtino denomina Pretiosus Bacchus. Bacchus por viño, o deus do viño, Baco. É un nome pois verdadeiramente inspirado, non? Maravilloso viño, Preciosus Bacchus, que entraba por Bazarelos, efectivamente, porque antes, bueno, polos fielatos e os controles adoneiros había que entrar por unha porta, non por calquera, verdad? E aí entraba dous viños, o do Ribeiro, que era o bo viño prestixioso desde a Idade Media, e tamén o viño da Ulla, que Rosalía decía que sirve para meter bulla, que era un viño de cierta calidad, etc. Bueno, pois os peregrinos aquí que chegaban a Santiago e con poucos cursos, poucos remediados, pois botábanse o da Ulla, en tanto que os cregos, coengos e persoas importantes gozaban dese excelente viño que era o viño do Ribeiro, en particular o branco. O viño típico do Ribeiro histórico era o branco, eran o que exportaban o que importaban os ingleses que estaban en Pontevedra, en Ribadavia, ocupándose do negocio. Era o branco. Pero despois, cando decaeu a exportación do Ribeiro, deixado da man do gusto popular de toda Galicia e de outras partes de España, pois pasou a predominar o viño tinto no propio Ribeiro, e agora estáse cambiando o proceso, e, bueno, por completo, cambiou despois, é que toda unha historia de colores na historia do viño. En conxunto nos podemos quedar con que aquí entraba o branco do Ribeiro e tamén entraba o Ribeiro tinto, e era os máis ricos mercaban o branco, e logo ese viño popular da Ulla para as gorxas menos puidentes.